Ola a todos e todas. Hoxe imos comenzar unha viaxe incrible, unha aventura para descubrir os segredos máis fascinantes da vida no noso planeta. Imos aprender a ordenar, a clasificar, para poder protexer. Preparados? Pois imos aló. Para empezar, unha pregunta que parece un crebacabezas. Que poden ter en común un cogomelo do bosque, unha alga do mar e un lince? A primeira vista, nada de nada, verdade? Pois quedades con esta pregunta, porque ao final desta explicación a resposta vai ser super clara. É a nosa chave secreta para entender como funciona a vida. Moi ben, pois imos ao lío. Resulta que todos, absolutamente todos os seres vivos, dende a bacteria máis pequena ata a árbore máis alta, seguen as mesmas dúas regras básicas. Son como as regras dun xogo, as regras da vida. E a primeira ten que ver con todo o que fan para seguir, pois eso, vivos. Aquí a temos. A primeira gran regra é que todo ser vivo ten que cumplir estas tres misións. Son as funcións vitais. Primeiro, a nutrición. Claro, hai que conseguir enerxía. Segundo, a relación. Darse conta do que pasa arredor e reaccionar. E terceiro, a reproducción. Ou sexa, ser capaz de crear novos seres vivos. Se algo fai estas tres cousas, está vivo, sen dúbida. E falando de conseguir enerxía, na naturaleza hai dous grandes equipos. Por un lado, os autótrofos, son os chefs do planeta, como as plantas, que fabrican a súa propia comida usando a luz do sol. E polo outro, estamos os heterótrofos, que non cociñamos, e temos que sair a buscar a comida, como os animais ou como nós. E para a terceira función, a de reproducirse, tamén hai dúas estrategias principais. A asexual, na que un só individuo pode facer copias exactiñas de si mesmo, como fotocopias. E logo a asexual, que precisa de dous para combinar a súa información e crear descendentes novos, únicos e parecidos a eles. Xenial, xa temos a primeira regla do xogo, o que fan os seres vivos. Agora imos coa segunda, que é igual de importante. Xa non é o que fan, senón de que están feitos. Cal é ese ingrediente secreto que compoñen toda a vida? E a resposta é a célula. A célula é como o ladrillo máis pequeno co que se construe a vida. E o máis alucinante de todo é que un só destes ladrillos microscópicos xa pode facer as tres funcións vitais por si só. Todo o que está vivo está feito de, como mínimo, unha célula. Pero ollo, que non todos os ladrillos son iguais. Hai dous tipos básicos. As células procariotas son as máis senselas, teñen toda a súa información xenética, o seu ADN, flotando por dentro. En cambio, as eucariotas, como as nosas, son moito máis organizadas. Gardan o seu ADN ben protexido nunha especie de caixa forte que chamamos núcleo. Isto lévanos directamente á seguinte pregunta. Se a célula é o ladrillo, cantos fan falta para construir un ser vivo? Chega con un só? Ou precisanse millóns? Pois existen as dúas opcións. Os seres unicelulares son organismos que son unha única célula, que o fai todo ela soa. Son os máis sencellos. E logo estamos os pluricelulares, que somos como cidades gigantes construídas con millóns e millóns de células que traballan en equipo, cada unha coa súa tarefa. Agora que xa sabemos as regras do xogo, podemos converternos en detectives da naturaleza. Para entender a inmensa cantidade de vida que hai, os científicos ordenana. Imaxinade unha biblioteca xigante chea de seres vivos. Para atopar algo hai que organizalo en seccións, non? Pois esas grandes seccións son os 5 reinos. E por que é tan importante ordenar todo isto? Pois porque a variedade de vida que temos no planeta é simplemente espectacular. A toda esa diversidade de formas, tamaños e cores chamámoslle biodiversidade, e coñecela, entendela, é o primeirísimo paso para poder cuidala. Mirade ben, esta táboa é como o noso mapa do tesouro para clasificar a vida. Para saber a que reino pertence calquera ser vivo, só temos que responder ás preguntas que xa aprendemos. Que tipo de célula ten? Cantas células ten? E como consegue a comida? Con estas pistas, podemos colocar a cada un no seu sitio. É como un xogo. E que vos parece se facemos agora unha viaxe super rápida para coñecer algunhas destas grandes familias? Veña, que despegamos! Primeira parada, o reino das plantas. Para clasificalas, os científicos van seguindo un camiño de preguntas. A primeira, teñen uns tubos especiales como unas pallas para levar a auga por todo o corpo? Se non teñen, como os musgos, van por unha ruta. Se si teñen, facemos a segunda pregunta. Reprodúcense con sementes? Os fentos, por exemplo, non.
pero as árbores e as flores, sí. Xa vedes, é como ir elixendo o teu propio camiño. Saltamos agora ao reino animal. Aquí, a primeira gran división é moi sinxela. Teñen esqueleto por dentro con unha columna vertebral ou non. Aínda que pareza mentira, a grandísima maioría dos animais do mundo son invertebrados. Non teñen esqueleto interno. Por exemplo, aquí temos un invertebrado moi coñecido, un caracol. Pertence ao grupo dos moluscos. É un exemplo perfecto da diversidade tan bestial que hai neste grupo de animais en esqueleto. E na outra beira estamos nós, os vertebrados. O noso trazo característico é a columna vertebral, ese eixe que nos dá soporte e protexe unha parte moi importante do noso corpo. Dentro dos vertebrados, claro, hai moitos grupos diferentes. As aves, como esta cegoña, son un deles. Pero tamén están os peixes, os anfibios, os réptiles e os mamíferos. Despois de toda esta viaxe arriba e abaixo pela árbore da vida, chega a gran pregunta, non? E os seres humanos, nós, cal é o noso sitio en todo este gran mapa? Pois imos atopar o noso enderezo na Biblioteca da Vida. O noso reino é o animal. Somos do tipo vertebrado. A nosa clase é a dos mamíferos, porque as crías maman leite da nai. E a nosa orde é a dos primates, onde somos parentes de chimpancés, gorilas e orangutáns. Xa estamos situados? Ahora ben, aínda que somos primates, somos un pouquiño diferentes. Hai tres cousas que nos fan únicos. Camiñamos sempre ergueitos, sobre dúas pernas. As nosas mans son increíblemente hábiles para manipular cousas. E, sobre todo, temos un cerebro moi desenvolvido que nos permite pensar, falar e crear. E con isto volvemos á pregunta do principio. Que tiñan en común o cogomelo, a alga e o lince? Pois agora xa o sabedes, que todos están vivos, feitos de células e pertencen a un destes grandes reinos. Todo está conectado. Entón, a pregunta máis importante, a que vos deixo para que pensedes na clase é: agora que entendemos mellor o que é a biodiversidade, que podemos facer para protexela?